O proxecto desenvolveuse ao longo dun curso escolar, durante as sesións do Club de Ciencia de 2 horas semanais. O prototipo foi elaborado empregando diversos tipos de telas, fío conductor e esta placa, Adafruit, que leva integrados unha serie de diodos e uns pequenos altofalantes que dotan a placa da capacidade de emitir luces e sons. Foi codificada empregando o MakeCode, que é unha plataforma web que permite a programación por bloques tipo Scratch e facer simulacións. Cando un programa funciona correctamente, compílase e descargase dentro da placa, que é alimentada a través dunhas baterías que a dotan de autonomía. Pois no proxecto implícanse tanto alumnado que ten ganas de facer máis, de ir un pouco máis aló, no que pode ser a clase magistral ou a clase típica da aula, e o profesorado que está involucrado é profesorado que tamén ten ganas de traballar por proxectos ou sair un pouco da zona que ten de confort. Neste proxecto, as nosas alumnas, en concreto, interesanse na aplicación de todo tipo de tecnoloxía e, sobre todo, na programación no mundo do textil, que neste caso chamaríase os e-textiles. Bueno, evidentemente hai que ter uns contidos técnicos, uns coñecementos técnicos, pero o que vai a marcar a diferencia sobre todo vai ser ese tipo de habilidades blandas, non? Que as empresas están buscando ou que mesmo xa bueno, os profesores están buscando a hora de elaborar proxectos. Aprendes moito máis xa que estás traballando ao mesmo tempo que aprendendo e creando cousas. Pois a min axudoume a valorar máis as persoas con diversidade funcional. Ademais, tivemos despois colaboraciones posteriores, como a da 11, que nos fixo unha traducción dun resumo do noso proxecto a Braille, e tamén dun intérprete de signos, que nos fixo en lingua de signos a tamén un resumen de dito proxecto. Yeah.